Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista de Atlético TV. Hoxe, co artista, con SES. Que tal, como estás? Moi ben, aquí, contenta de estar con vos. Vamos a falar un pouco dese novo disco, dese novo traballo, Nadando na incerteza. Ten unha mensaxe, ten un nome bastante potente, non así xa, de primeiras. Ves un nome así potente, Nadando na incerteza, que dá unha mensaxe tamén moi peculiar. Sí, bueno, Nadando na incerteza é a primeira canción do disco, que fala un pouco precisamente desa situación en que eu creo que vivimos un pouco a nivel social e tamén a nivel individual, ¿no? de desubicación, ¿no? Un pouco neste seísmo cultural que estamos vivindo, ¿no? Que nesta sobreinformación desinformada, ¿no? Sí. Un pouco neste océano diluído, ¿no? Donde todo se dilúe e apela un pouco a iso, ¿no? A algo que é certo que é un sentimento co que convivimos en tanto que seres humanos sempre, eternamente, porque é inherente á nosa condición, pero a vez está tremendamente agudizado neste momento histórico, ¿no? Pode dicirse que é o teu traballo máis íntimo que levas ou todos son íntimos e todos teñen moita parte de ti? Mira, todos son íntimos, por igual diríache sinceramente, pero este disco gravei no eu, quer dicir, eu gravei todo, é dicir, microfonei as guitarras, microfonei os bombos legüeros, microfonei as maracas, entón é un disco moi meu, aínda que o mesturou e o masterizou Pachi Valdomir e José Puga en Estudos Nacra, pero está grabado nun estudo que eu fixe na miña casa porque a mí me gusta moito esa parte da música e é unha parte que descubrín que sempre digo e sempre conto que creo que sería feliz traballando para outras persoas cableando nun estudio, ¿no? Quer dizer, é un sitio no que me gusta moito traballar e entón, nese sentido así é máis meu. No sentido da nudez, de ser... Eu son sempre transparente, creo, sabes? Que pasa? Que, claro, evidentemente non hai sección rítmica, non hai batería, non hai baixo, non? Entón, todas esas mensaxes que un pouco tamén por ese imaginario colectivo que nos compartimos dos estilos musicais de cando ti escoitas unha guitarra máis nunha tal, dices, cuidado, que vai dicir algo íntimo, non? Vai dicir algo... De repente, cando escoitas empezar un estilo punk, non tes esa alarma, non? No cerebro. Sí. E aparte ten unha novidade que non é un disco a secas, digamos, ten un libro acompañado. Que inclúe ese libro? Son 13 textos, un por canción, son 13 cancións, 13 textos, un por canción, que non son explicacións, senón un pouco reflexións en torno ao tema do que trata a canción ou a motivo a canción. Levas na música dende o 2008, 2009, 2011, máis ben. Empezache Sí. tamén no 2011 o teu primeiro disco. Primeiro disco, sí. Queda SES para rato todavía, no 2025. Que iso non podo dicilo eu, iso teño que dicilo ao público. O que eu podo dicer é que para min facer música é un privilexio e eu son feliz e que a música é o meu fin. Pero tamén digo sempre que como boa licenciada en letras, teño experiencia en hostelería, entón realmente se ti divides a miña vida laboral son 10 anos de poñer churrasco e 15 de música, tampouco te creas que fun moito máis música que camaretas, entón se teño que volver a poñer churrasco tampouco me caen os anéis que non son ni máis ni menos que ninguén que se dedique a iso, non? Xa me dediquei a iso e non hai lío. Pero como por felicidade, por felicidade, mentres a xente queira, como di Fito, non? Mientras me aguanten los huesos eu quero seguir cantando, agora o que non quero é darlle a turra e a que non me queira escoitar, eso non. Sí. Bueno, é habitual atoparte en festivais, en Galicia sobre todo. Bueno, recordo este ano Revenidas que aparte estiveche tocando ti e subiche con Fermín. Xo xa estamos falando de palabras maiores, de xente xa moi contrastada no tema da música. Non sei como viviche este ano musical, digamos, do 2025. Eu moi ben, quer dicir, eu sempre todo igual, quer dicir, non son nada... Eu non... Mira, por exemplo, todos os músicos cando saen son a novidade, ves, non? Pero eu recordo, e iso pode dicir calquera persoa que traballe comigo, ser a novidade, non? E de repente sale algo, e cando sale algo, pois hai que cubrilo, despois outro, despois todo o mundo foi a novidade, e todo o mundo... Non, todo o mundo foi
fillo, antes de ser pai, tivo que ser fillo, Sí, non? sí. Pois está igual. Entón, eu cando era chavala, vía, hostia, pois de súpeto a xente dicía, hostia, que estes en todos os lados ou algo así, eu decía, non sei, tío, eu non teño esa noción, que nin tuve nunca noción de importancia ninguna, podes creer que son 1000% honesta, cando a xente decía, joder, que faz isto, tal, e digo, hostia, tío, eu creo que aquí eu lle debo moitísimo ao baleiro contextual, non? A aridez contextual, non? Creo que eu debolle moito a iso, non? Entón, todo ao longo do meu traballo, como eu vivo isto como un oficio, e non lle dou demasiada importancia, nin como facedora, nin como consumidora, ao suposto éxito ou ese concepto ortodoxo de éxito, sabes? É dicir, hostia, a mí se me dis, a quen prefires ir a ver, a Elíades Ochoa ou a, non sei, Red Hot Chili Peppers? Que lle dean os Peppers, né? 1000 veces, entendes o que che quero dicer? Entón, como facedora sucedeme o mesmo, eu son feliz levando a cabo o meu oficio ca dignidade que me é posible, ca coherencia que me é posible e ca mestría que me vai sendo posible en cada momento, que pouquiña, porque eu non son música. E xa está. Dicir, non penso nada deso. Aparte, a palabra éxito é unha palabra que me parece desafortunada. Naturalidade 100%, estamos a falar de ses. É que... Non sei, claro, eu sí creo que son natural, non sei. Non me gusta a impostura, sabes? É unha cousa... Mira, eu non odio nada, porque non me gusta odiar e sempre digo que creo que unha persona minimamente inteligente non pode odiar a ninguén, non? Pero a impostura detesto. O sea, por eso neste ámbito musical eu nunca acabei de caer ben, sabes? Porque é un ámbito en que hai moita impostura, ves? É como ese rollo como de molar, non? Sí. E eu, ti sabes esa mítica a gorda simpática do instituto? Esa era eu. Bueno, falando deste ámbito musical, é recoñecível que estamos nun boom musical da música galega. Levamos un tempiño xa cun boom musical importante. Que importancia ten iso para a cultura de Galicia? Iso é importantísimo. Mira, eu creo que aquí hai dúas cousas que son necesarias sempre. Cando facemos un análise, hai dúas cousas que son básicas. Da igual aquí que facendo unha tese doutoral, que son actitude crítica e perspectiva histórica. Non? Entón, sobredimensionar o momento actual é un erro. Con isto non quero dicir que o momento actual non sexa maravilloso, pero hai unha lectura que eu vexo un pouco simplista cando vexo como se comporta a xente en relación a este momento. Primeiro, por desmemoriada e despois por sesgada. Non? Por sesgada, porque estamos vivindo un gran momento da música galega, pero da música galega de un espazo moi concreto da música que é o electrotradi ou a música de raíz mesturada co tradicional. Cando falamos do impacto que ten iso culturalmente ou lingüísticamente, temos que ter en conta que as músicas de raíz ou as músicas de creación colectiva non se poden desvincular do código vehicular en que se orixinan. É dicir, non se poden desvincular do seu idioma. Ninguén canta nin bulerías en alemán, nin muiñeiras en polaco. Entón, celebrar a utilización do uso da lingua na música tradicional é cando menos simplista, non? Entón, teríamos que valorar a música que se fai voluntariamente como elección, como opción tomada conscientemente en galego. E ese panorama é moi similar ao panorama que levamos vivindo que ven de antes, non? E máis, moitos dos que estamos aquí xa vimos de hai moito tempo, non? Por outra banda, dicir que isto é un momento casi sen precedentes, isto xa é un erro que non é unha opinión, é un dato. É dicir, vivimos o segundo grande momento de explotación por parte da industria musical do que eles chamaron world music, que a mí me fai moita gracia de world music porque sempre me pregunto de onde é a outra. Sí. Entón, o primeiro, ti non o viviches, ti tes 30? Sí. 30. Veches, Dios, teño un ollo clínico. Entón, que sucede? Eu que teño 43, si o vivín.
No? Entón, no momento en que a industria musical, e non olvidemos que no sintagma industria musical, industria é o núcleo, musical é un mero modificador, non? Nese momento, a industria dice, vamos a explotar o que é o concepto de música celta, o concepto de world music. Os cors estaban na MTV. Aquí estaba Carlos Núñez, Susana Seivane, Luarna Lubre, Evia facía a Volta Ciclista a España, Cristina Apato, os Luarna Lubre gravaban con Mark Knopfler. E no mainstream, nas canles mainstream, había música irlandesa. Isto xa pasou. E non só había música irlandesa, iso fixo maravillosamente, cuidado, porque isto non é unha crítica, é unha análise, que impactase tanto na poboación, no grande público, que en Galiza, nos anos 90, a finais dos 90, a principios dos 2000, ibas a calquera bar e había uns gaiteiros e unhas gaiteiras dun puto nivel que hoxe non hai no escenario. O sea, era demencial. Seivane puxos a facer gaitas como Fender guitarras. E todo Dios quería tocar a gaita, porque Carlos Núñez non saía no luar, saía dando as campanadas en televisión na televisión española. Isto sucediu. Por qué? Porque a industria explotou, pero Amancio Ortega hoxe vende un pantalón de campana, pero xa sabe que dentro de 2 anos xa vai vender pitillo, porque hai que renovar, amigo, hai que seguir facturando, non é así? Entón, eles xa saben que agora isto se vai vender. Creo que estamos vivindo os últimos coletazos desta música, desta mestura que estoupou con Rosalía de mesturar o urbano coa música de raíz, e entón, de repente, toda a península e todo o mundo, quer dicir, El Nido, Rodrigo Cuevas, reventando. Agora, dito isto, contenta, feliz, eu feliz de que haxa 1 millón de cantareiras, 1 millón de gaiteiros, 1 millón de pandereteiros en Asturias, pandeiros de Peñaparda nos escenarios. Hostia, a mí non me colle unha palla no cu. Pero iso non di nada a nivel cultural nin a nivel lingüístico, porque non nos olvidemos que vivimos o peor momento da historia lingüísticamente, que é a primeira vez en 6 séculos que aquí se fala menos galego que español, e que o 18% só dos nenos coñece a lingua. Entón, estamos nun momento crítico de agonía lingüística, porque eu non estou en música, pero sí estou en filoloxía. E iso non pode levarnos, o medo que teño un pouco é que nos leva a engano, porque eu sempre digo un rollo, diagnosticar algo non é ser pesimista é deixarse morrer, pero para curar algo hai que diagnosticalo primeiro. Sí, certo. Para rematar, non che vou preguntar por escenarios, pero sí che vou preguntar por artistas. Queda algún artista por tocar con subir un escenario con SES? Que artista quere? Eu non quero, a mí non me gustan as colaboracións. Non? Non, eu toquei con Fermín porque Fermín mo pediu e eu se Fermín mo pide vou a fin do mundo, pero non me gustan, e aparte se sei que é unha opinión moi infame, pero igual que nos anos 70 ver cantar a Mercedes Sosa con Nana Mouskouri era guau, no? Pero había un porqué para isto. Primeiro había un respeto mutuo, unha admiración mutua, había unha converxencia, non? Agora mesmo está clarísimo que a grande maioría das colaboracións, de feito a veces nin graban xuntos, o sea, ao mellor un grava o seu rollo en Colombia e o outro está en claro. Di a tipa de turno, o tipo de turno na oficina, mira, necesita, ou porque sí, porque hai peña que vas ás súas listas de reproducción e ten máis feeds que cancións. A mí, se me explicas eso, tío, eu agradezo, porque ademais vou che dicir unha cosa, eu sou unha persoa, igual que a ti. E ti non te sintes igual de cómodo, nin con todas as persoas que entrevistas, nin con todas as persoas que coñeces. E eu tampouco. E dicir o contrario é simplemente ser deshonesto. E máis facer música, porque facer música é como ter un fillo, sobre todo se lle das moita importancia. Se che dá igual todo, pois non, vas para o bar e deixas ao chaval aí, non, e te che críe outro. Pero eu non, Ai, non, eu cuidadito comigo, eu ata esa nota de baixo, entendes? Entón, para traballar con alguén, ten que haber unha afinidade, un respeto mutuo, a poder ser unha admiración mutua, polo menos en algunha respeto. E todo que é imposible que todo o mundo, é que é imposible. Hai unha frase que a mí me parece incontestable, que quen é amigo de todo o mundo non é amigo de ninguén. Pues rematamos con esa frase. Moitas gracias, Ses, por estar con nós. A ti, facer unha entrevista comigo de 10 minutos, chaval, eso sí que hai foches valente.